Esta Semana Santa esta imaxe da Praia da Lanzada só estará no noso recordo. Os areais, as terrazas e as rúas en xeral terán que seguir estando baleiras a pesares de entrar no período vacacional. Seguimos en estado de alarma pola alerta sanitaria. Parece un pouco sorprendente paradóxico falar de Semana Santa aquí no Grove, pero a ver, este ano a Semana Santa non é tal. Non é unha Semana Santa, non son vacacións, estamos nun estado de alarma, estamos en confinamento e eu sempre repito o mismo e quero ser moi claro e dicilo alto e claro. Estado de alarma significa que a obriga de todos nós é quedar na casa. As alarmas saltaron no Grove despois de que o Concello recibira información sobre propietarios de segundas residencias con intención de viaxar ata o municipio, un dos destinos turísticos por excelencia de Galicia, algo que recorda o alcalde está prohibido. Se se me permite a expresión, aínda que non é certa, no 100%, a pechar a entrada do Grove. E dai o reforzo de Guardia Civil e Policía Local coordinado coa Subdelegación de Goberno. Por favor, que ninguén de fora do Grove pense en virse ás segundas residencias porque non van a poder entrar, van a ter que volver ao seu destino e seguramente unha sanción económica importante. Para evitar estes movementos, dende o Ministerio do Interior xa anunciaron controis extraordinarios nos lugares de orixe. As praias están pechadas, os espazos públicos están pechados, a restauración, a hostelería está pechada, polo tanto, o mismo que van a facer nos seus domicilios de orixe van a ter que facelo aquí si puderan chegar. Sei que ademais o Ministerio do Interior ten dado ordes estritas para maior control en todas as cidades, polo tanto, creo que xa eses controles van a ser nos lugares de orixen. Ademais, José Antonio Cacabelos apela á responsabilidade e á solidariedade da cidadanía. A veciñanza do Grove está cumprindo, está sendo exemplar no confinamento, estamos cumprindo estrictamente as normas, estamos cumprindo estrictamente poder salir da casa e, polo tanto, por solidaridade dos que estamos aquí, de que estamos cumprindo con este confinamento, non se pode entender que veña alguén de fora como se fora algo excepcional ou que fora diferente ou que tuvera un tratamento diferente. Non pode ser. Nestes momentos o Grove suma 11 sancións por incumprir as restriccións do estado de alarma. Tamén son 11 os veciños contaxiados polo COVID-19. 5 están illados nos seus domicilios e 6 atópanse ingresados no Hospital Montecelo.